Señoras e señores, aí está o balón no Municipal de Barreiro, intentando entrar na portería do Marcón Atlético. Non foi así, foron os do Lérez, os de Pontevedra, os que se levaron o Gatauga, endosarño un 3 a un Gran Peña que na primeira mitade pudo facer moito máis. É unha xogada complicada que teremos que ver unha e outra vez, porque dende as gradas os seguidores do Lérez, seguidores do Marcón, pedían gol. Sería un 4. Aí está o frío que chegaba tamén o banquillo do equipo visitante. Boas noites, fala Yesnel Fernández. Isto é minuto 91, tivemos doble xornada de fútbol televisado. Estivemos onte no Baltar, no Portonovo 2 a Tios 0. Me imagino que xa están disfrutando desas imágenes, desos goles. E agora estamos no Municipal de Barreiro, un campo onde simultanean xogando o cadro do Celta B, o filial do equipo vigués, que a esta hora da tarde ven de gañar tamén o Granada por 2-1. Unha ledicia, cousa que non fixo o Gran Peña, que perdeu un 3 e perdeu máis que 3 puntos. Mala tarde para deixar de fumar o amigo Gustavo, adestrador do Gran Peña. Un Gran Peña que por todos os equipos fai un fútbol magnífico. Na primeira mitade pudo meter 3 goles, pero na segunda desapareceu do Municipal de Barreiro e foi o Marcón, o equipo que ahora mesmo viste de vermello, o que se levou os 3 puntos. E vaya 3 puntos que se leva, porque o Caselas ven de perder en Nigrán 3-1. O único que aquí gaña é o Porriño Industrial, que non cede. Hoxe tamén gañou o Bahía 2-1 o Tomiño. Vamos xa cos marcadores da Autonómica e logo da Preferente. Temos xa todos os marcadores. Na Preferente temos novo líder e o Areas, pero vamos ca Autonómica, grupo 5. Bahía 3, Tomiño 2, dixemos 2-1, 3-2, resultado final. Gañou o equipo de Cangas. Moaña 2, Alerta de Navia 2, Porriño 2, Adrián 1, Salvaterra 4, do Maio 0. Xa era hora de que os Salvaterra nos deron alegría. Nigrán 3, Caselas 1. O equipo de Jorge deixou máis que 3 puntos. Podía deixar xa aí descolgado de todo o equipo de Gustavo o Gran Peña, pero non foi así. E un Matamá 1, Caldas 0, Erizana 1 e San Martín 0, Cambados 0. O Porriño sigue de líder e que se escapa dunha maneira increíble. 57 puntos, 53 ten o Bahía, 46 Caselas, 38 Gran Peña. O Caselas parece que anda a xogar o tren do ascenso e o Salvaterra ten 32 puntos despois de gañar hoxe. Así queda o marcador na Autonómica, grupo 5. Miren o que fixo o porteiro do Gran Peña, que lle vai regalar ese un 3 definitivo. E que le dice había no cadro visitante, que como se fora unha finalísima. Vexan que maneira de festexar ese gol na grada os seguidores pontevedreses, os xogadores que aí estaban agolpándose encima do goleador dese 1-3. O marcador que veía como se iban os 3 puntos para Pontevedra. Un partido precioso para ver dende a grada. Seguro que para os aficionados do Gran Peña non foi tan bonito, pero aí está o resultado final, 1-3. Son as imágenes de minuto 91 que estivo esta tarde dende as 4:30 no Municipal de Barreiro. Unha tarde de abondo para a práctica do fútbol. Frío, esa ola polar de frío que está azotando toda a península, e aquí non éramos menos. Aí estaban os xogadores con mantas para taparse no banquillo. Vai haber unha expulsión. Complicou o partido contra o final. Este é o momento que o colexiado de encontro chama e expulsa a ese xogador, o dorsal número 8, que se marchou para os vestuarios a patada limpia. Non sabemos se rompeu algo dentro dos vestuarios. Nos estivemos ali ao final traendo os nomes dos protagonistas, os goleadores, e aí está o porteiro dicíndolle que se marchase do campo de fútbol. Isto é minuto 91. Vamos cos marcadores na Preferente. Ahora terán os goles. Xa escoitaron os marcadores da Autonómica, grupo 5. Aí está dicíndolle o colexiado que con un 3 como pode expulsar ese xogador. Vai a pitar o final do encontro. Aí está, rematou o encontro. A ver, Gustavo, ya para marchar,
Había que facer os deber na primeira mitad, un montón de ocasións de gol. Sí. 4. Como sempre, desgraciadamente. E na segunda mitad sí. o equipo, non sei, cada que el facía a garra pola súa conta non pudestes, Sí, ¿no? entran los nervios y es normal estas situaciones y bueno, pues la verdad es que ahora ya se ha puesto muy complicado. Mal día para deixar de fumar, ¿no? Sí, pues sí. Veña, sorte para a próxima jornada. Bueno, pues había algún aficionado de Vigo que decía que yo expliquen porque de ver na primeira mitade o seu equipo con un montón de ocasións, 4, casi de gol, diante da portería. Na segunda mitade o Gran Peña tirou pola borda todo os 45 minutos. Vamos cos marcadores na Preferente Sur. Areas líder esta tarde. O Gondomar caiu na súa visita a Tamondariz, 3-1. E o Areas non perdeu, gañou ante o Barco por 1-3. O cadro de Felín é líder da Preferente Sur, unha preferente que onte deu resultado de 2-0 para o Portonovo ante o cadro porriñés do Unión Deportivo Atis. Alí estivamos no Baltar, campazo. Temos xa subidas a YouTube, a Facebook, a Google TV, donde subimos todas estas imágenes de minuto 91 para disfrutar aí das verbas dos xogadores do Atios, do presidente do Portonovo, o adestrador Ricardo Fernández, do adestrador do Unión Deportivo Atios Curiel. Pois esta é a tarde que deron os marcadores. Arousa 2, Pontevedra B 0. Gañou o equipo de Arousa. Onte tamén estivemos co presidente do Arousa, nos falou desa débeda e tamén teñen vostedes as verbas en minuto 91. Estradense 3, Grove 2, Portonovo 2, Atios 0. Xogado onte a tarde. Ponteurense 1, Lalín 3. O Lalín, acordas a última hora, hubo algúns que outro fichaxe e aí está, un 3. Ribadumia 2, Sanxenxo 1. Perdeu o equipo de Óscar García, que onte estivo connosco no campo do Baltar. Berín 0, Choco 2. O Berín, despois de facer un partidazo en Areas, pois hoxe perdeu ante os de Redondela. Barco 1, Areas 3. Gañou Felín. Pontellas 1, Valladares 1. Empatou o equipo de Jorge na casa. Arenteiro 2, Marín 1. E Mondariz 3, Gondomar 1. Aí está o marcador, sorpresa da xornada. Líder o Cultural de Areas na Preferente Sur, 52 puntos, 50 Gondomar, 49 Portonovo, 48 Sanxenxo, 45 Choco, Arousa 43, Valladares 43, 41 ten o Atios, Ribadumia 40, Barco 36, Pontellas 32. Pola parte de baixo para o descenso, Lalín 30, Estradense tamén os mesmos puntos, 30, Pontevedra B 29, Berín 27, 23 Marín, Arenteiro 20, Ponteurense 11, Farolillo Vermello e tensa aos pés na Autonómica. Pois de seguido van a quedar cos goles deste Gran Peña 1, Marcón Atlético 3. Seguro que os xogadores do Marcón que estiveron connosco no descanso estarán pendientes destas imágenes. Queren ver os goles. Aí estamos nos de minuto 91 achegándolles o noso fútbol. Como sempre, Bazarlle no polígono da Granxa fai posible estas retransmisións. Aí está, parece que entra gol. Voltaremos a verlo unha vez máis. Ese intento de gol por parte do Marcón. Non sabemos se cruzou esa raya de baixo portería, está dicindo o xogador. Xamolles a foto porque vexan que pinta ten. Facía ou non frío en Barreiro. Pois, o dito, ahora van a disfrutar das imaxes deste partido. Bazarlle, Bocatería Café Simplicio no Porriño, Alfonso Catering, Doner Kebab Joy, aí en Domingo Bueno, tamén en Domingo Bueno está José Manuel Barros, Chiño, noso amigo de Asia Seguros, Vilafría, o merendero Churrasquería en Atios. Temos a Adega de Montero na Rúa Pinar 13 e Karaoke La Florida, aí na carretera que vai a Gondomar. Pois eles son os que colaboran e fan posible que nós sigamos cada domingo, cada fin de semana, o noso fútbol. Sempre, sempre, para vostedes, as mellores imaxes. Falolles Nel Fernández, quedan co Gran Peña 1, Marcón 3. Disfrútenno.